Un coche que estea unha hora ao sol pode chegar a acadar máis de 60 graus de temperatura. Isto fai que sexa moi recomendable ter coidado co que deixamos dentro do vehículo. Deixar dispositivos electrónicos, chisqueiros, medicamentos ou lentes de sol graduadas, por exemplo, pode acabar sendo un verdadeiro problema. Se quedan na zona do parabrisas de adiante, alcánzanse, claro, temperaturas moi altas. Entonces, claro, o que pode facer é que as baterías en sí, pois, o rendimento baixe moito máis do normal, e a temperatura que alcanza co collelo dentro, pois, claro, é moi fácil que haxa un problema de soldadura e que sea unha reparación de placa ou irreparable. Irreparable pode chegar a ser o dano causado a un aparello con baterías de litio que deixemos a elevada temperatura dentro do coche. Tamén é importante non deixar medicamentos no interior do vehículo ao sol. Dentro do habitáculo a temperatura pode chegar a ser do dobre da que hai no ambiente. Cuidado en el caso de vacunas, insulinas, medicamentos que necesitan estar a una temperatura que en el caso en la farmacia esos medicamentos que requieren frío están en la nevera. Non teño no coche normalmente. Moitas grazas. La medicación, por ejemplo, la tengo en casa porque la tomo después de la cena o por la mañana en ayunas. A sombra non nos suelo poñer ao sol nin nada disso, claro, por suposto. Coa calor elevada, moitos medicamentos poden perder a súa eficacia. Lentes de sol ou graduadas tampouco é recomendable deixalas dentro do coche a calor, á vista. Poden deformarse e deteriorarse. A zona do panel de control na parte dianteira do vehículo é a que adoita acadar unha temperatura máis elevada cando deixamos o coche ao sol.